Ola, bos días, tardes, noites, depende do momento no que estedes escoitando este podcast aleatorio que se gravará en momentos aleatorios con ningunha periodicidade, dependendo somentes de cando a miña vida me permita ter un momento para gravar e o meu corpo mo pida. Indo contra todas as reglas e todos os consellos que te dan para levar a cabo un proxecto relacionado con creación de contidos. Se estás creando contidos, sempre te recomendan ter unha periodicidade e unha temática. Pero, bueno, eu son un alma libre e non vou ter nin periodicidade nin temática. Pode, probablemente, que o que suceda é que ninguén sexa fiel ao meu podcast, pero, bueno, sempre terei o meu axudante Bromio para escoitar atentamente o que digo. Pois hoxe é o capítulo número 1, oficialmente. Estou probando un micro novo que merquei gracias á axuda do meu querido amigo Paul, un dos membros do grupo Familia Fracás, que son os que abren coa súa melodía, co seu tema este podcast, que me permitiron empregalo, e son un grupo que adoro, de Cataluña. E nada, pois tal e como prometín no podcast piloto, que non sei se chegou a moita xente, pero non pasa nada, porque isto o fago para trascender e o fago porque me dá gana. Pois prometín que me ia presentar, aínda que non sei ata que punto isto é importante, porque cuestionome cantas persoas poden chegar a escoitar un podcast que eu faga de xeito tan aleatorio e sen coñecerme previamente, pero bueno, pode suceder. Entón nada, claro, cando unha persoa se presenta, o primeiro que debería dicir é o seu nome. Pero, que é un nome? Que é un nome? Di Xulieta. Que é un nome? O que chamamos Rosa con outro nome tería o mesmo recendo. Se Romeo non se chamase Romeo, conservaría a súa mesma perfección sen ese título. Romeo, rexeita ese nome que non forma parte de ti e a cambio tómame a min. E di antes, que é un Montesco, non é má, nin pé, nin brazo, nin cara, nin parte ningunha do corpo. Encántame esa parte. Entón, que é un nome? Cal é o meu nome? Depende. O meu nome depende, non é depende. Senón que o meu nome depende. Son Constance, son Constance, son Consta, son Constanza, son Connie, son Cons. Son todas isas, son ningunha, son eu, son ti, son ela. Son Estrella, son Ornella, son Colette. Son tantas. E non son ningunha, son un conxunto de todas esas eus. Son eu cando escribo, son eu cando dirixo, ás veces son eu profe, ás veces son eu alumna. E non sempre teño o mesmo nome, e non o preciso. Aquí serei Constance, porque Constance é o meu nome público, digámoslo así, é o meu nome artístico, o meu nome de batalla, o meu nome de cara á sociedade. Despois teño os nomes para a intimidade, pero polo de agora falaremos de Constance. Constance Urlé. Urlé non é un apelido inventado, como moita xente cree. Urlé é o apelido da miña avoa materna, polo tanto o segundo apelido da miña nai. Que sempre digo, pero iso non é verdade, que se a sociedade fose matriarcal sería o meu apelido, pero en realidade, se vamos para atrás, non, porque ao final a miña avoa recibiu o apelido Urlé por parte do seu pai, ergo non sería Urlé, xa non sei cal sería. Pero bueno, Urlé é un apelido que me representa, non é que os outros apelidos meus non me representen, pero para min as Urlé son mulleres que sempre estiveron, son un grupo de mulleres, un matriarcado feminista, sendo moi machista por como foron educadas e por
Falo da Surlé, de Mimí, de Celica, de Amneris. Mulleres moi fortes, moi creativas, moi loitadoras, pero que efectivamente nos ensinaron as bases da cultura patriarcal, non? Porque ao final eran elas as que educaban as súas fillas as que educaron as súas propias fillas. Porén, e sen embargo, elas mesmas foron rebeldes, loitadoras e moi creativas. As miñas aboas, ou sexa, a miña aboa e as súas irmás, pois facían cousas maravillosas que eu non aprendín a facer e me encantaría ter aprendido, pero unha vez lle dixen a miña aboa que quería que me regalase a súa sabiduría e me dixo: Afia, pero yo non sei hacer nada. A miña aboa era asturiana, polo tanto non falaba galego. E eu, como que non sabes facer nada? A miña aboa, as miñas aboas, a miña aboa e as súas irmás, tecían con bolsas de plástico. Facían ganchillo con bolsas de plástico. Eu teño cousas feitas con plástico. Elas facían upcycling antes de que iso estivese de moda. Eran unhas fucking cracks nese tipo de cousas. Reciclaban todo, eran super autosuficientes. A miña aboa tecía, cosía, facía ganchillo. Bueno, o ganchillo facían máis as súas irmás os bordados, pero sí que o ganchillo cos bolsas de plástico. E sempre me pareceu fascinante. E logo, pois, hai unha rama da Surlé que pintan, entre as que está a miña nai e a miña tía Estelica. E por iso eu son Constance Surlé. E a que me dedico? Bueno, a ver, aquí hai unha cuestión que temos aí a pregunta do podcast piloto de se hai que separar o artista da súa obra, e aquí hai outro melón, outra mandanga que cando te preguntan quen és, cal é a pregunta? Que faz? De que vives? Isto podedes remitirvos aos temas de Familia Fracás, que teñen moita filosofía e sabiduría vital, porque, bueno, eu adícome a facer cousas artistas, son unha persoa moi creativa, pero, bueno, pois teño que facer outros traballos. Por exemplo, moitas veces traballo para a educación pública, educación secundaria, pero non é o meu lugar, non é o meu lugar, non me gusta. Non me gusta por moitas cousas. Gústame o acto performativo de dar clase, gústame transmitir coñecemento, transmitir ideas, gústame estar en contacto con rapaces con ilusión, gústame esa contribución á sociedade. Penso que a educación ten unha forza e ten unha misión e un compromiso e para min a cultura tamén iso, non? A cultura non é, ou sexa, non quero dicir que sexa didáctica, pero hai unha parte de pedagogía, de transmisión de ideas, para min, por exemplo, o que eu fago a nivel artístico, pois para min é importante que teña unha parte de reflexión de que leve que movilice o pensamento e a reflexión social. Pero así como non quero facer teatro infantil ou para adolescentes, pois non me sinto cómoda traballando co público cautivo. E o sistema educativo non está feito para min e non está feito para eles e elas. Non está feito para nós. Non ten en conta as nosas diversidades, as nosas casuísticas particulares. E eu sufro moito tendo que enfrentarme a xente que está aí por obrigación, que non quere estudar, que teña outras preocupacións, que non sei, tal vez as veces que din clases de teatro ou de swing ou de latín para xente realmente interesada no latín, ou clases de linguas con alumnas particulares que lles molaba, sentíame ben, pero o ambiente do instituto para min é terrible. E o máis terrible é que o fago por obrigación, porque o custo vital de adicarse ao sector artístico, cultural, das artes escénicas nomeadamente, en Galiza é moi alto.
Non vos podedes facer unha idea, todas as persoas que escoitedes estas palabras, non vos adicades a este sector, da cantidade de traballo e de gastos que conleva ter unha compañía. Eu teño unha compañía de artes de movimento, artes vivas, non sei moi ben como definilo, porque non me sinto tampouco dentro dunha etiqueta, sempre me estou cuestionando, digo, joder, artes do movimento, pero realmente eu non son bailarina, pero sí que son bailarina, porque bailo swing dende fai un montón de anos, dou clases de swing, dou obradoiros, teño un grupiño de alumnos, bueno, me movo, son unha persoa recoñecida no mundo do swing de Galicia e de Portugal e un pouquiño, un chisquiño na comunidade de Barcelona, pero non sei, a miña compañía de artes de movimento, bueno, non o sei, porque logo tamén ás veces teño na cabeza ideas e proxectos, digo, isto non é exactamente artes de movimento, pero teatro, entón, bueno, sufro, padezco esta idea das categorías, non? Logo, cando te vas reunir cun programador e lle tes que explicar, é como, oh my god, simplemente eu fago cousas dende a víscera, dende o máis profundo, dende a paixón, dende a precariedade, dende a loita, dende o querer facer e dende a supervivencia, porque é moita enerxía, é moito traballo non remunerado, invisible, e isto non é unha queixa, vale, non me estou queixando, eu sigo adiante e son unha privilexiada porque teño unha familia que se non teño que comer vaime dar de comer, eu sei que non me vou quedar tirada, se un día pois non podo pagar o aluguer, pois probablemente poida volver a casa dos meus pais, non quero, no way, pero bueno, non vou quedar na rúa, claro, eso é un privilexio. Pero, joder, teño que currar na maldita educación pública para poder ter cartos para invertilos no sector cultural. E, bueno, como isto é un totum revolutum, xa me perdín e xa levo 12 minutos, a idea era facer reflexións de como 10 minutiños. Entón, bueno, isto un pouco para que saibades, eu me dedico ás artes escénicas, pero tamén escribo un pouco de todo, escribo poesía, últimamente non estou escribindo moito de nada, en realidade, bueno, non, iso non é verdade, pero me refiro nada que se poida ler, escribo poesía, escribo novela, pero cústame moitísimo, porque para escribir novela hai que ser moi constante, e eu, a pesar do meu nome, non son tan constante, porque non son moi disciplinada, eu vou por momentos de hiperfoco, e logo o deixo, e logo volvo, e logo deixo, de repente teño unha idea, e me obsesiono con esa idea, e despois a deixo, e así, entón podo tardar como 3-4 anos en facer un proxecto. Escribo teatro, bueno, escribo pezas postdramáticas, porque non son dramáticas, é dicir, non hai uns personaxes, unha historia tal, polo que probablemente non vai a gañar nunca ningún premio de literatura dramática, porque non hai premios de literatura postdramática, pero bueno, eu intento. Tampouco gañarei nunca ningún premio de poesía, porque a min non me sae facer un poemario sesudo de vou falar deste tema, eu falo das cousas que me interpelan e que me preocupan, e iso non é sempre o mesmo. Non sei, a xente é moi metódica, eu non son metódica. Sí que son metódica para facer un orzamento, claro, obviamente, pero é que son dual. A parte artística, para min, fluir, aínda que, bueno, estou recibindo un acompañamento dunha persoa que se dedica á xestión, sempre me fala da planificación e de ter un método incluso para a creación, pero eu non son capaz. Agora, por exemplo, con este podcast, é cando sinto, o teño que facer. Claro que o sentín algún día noutro momento antes de agora, pero aínda que o sentise non o podía facer por outras circunstancias. Pero cando sinto e todos os factores se unen, o fago. E iso é non ter un método. Bueno, son así. Agora estou traballando nunha peza nova,
Bueno, levo moito tempo traballando nesta peza nova, como que xa casi 3 anos, porque a idea surdiu fai bastante tempo. Bueno, de feito a idea surdiu cando estaba traballando con Penélope. Penélope me deron a estreamos no 2024, pero estábamos en produción no 2023 e eu xa estaba pensando que despois de Penélope faría Virxinia, unha muller espida, e xa empecé a escribir cousas no 2023, ou seja, que 3 anos. Agora estamos agardando a resolución da GADIC. Non sei se isto se pode dicir en público, pero bueno, é así, eu o digo, estamos agardando a resolución, por favor que sexa positiva. Café para todos, non, pois unha bañeira máis grande que dicía, o dixo alguén nos María Casares, non lembro quen, alguén o dixo, unha bañeira máis grande para todas. Precisamos fondos, vamos a abrir un crowdfunding porque este proxecto ten que ser feito, levamos moito tempo traballando nel, investindo moito, estivemos nunha feria en Madrid, tivo moitísima boa acollida, en xeral está tendo boa acollida, só nos faltan os putos cartos. E bueno, sí, podo sacar todo do meu salario para pagar a produción, pero a verdade é que tamén teño que pagar a miña vida, non? Entón, bueno, é que por iso que pedimos unha axuda. Nada, con isto abrín un Patreon é un xeito de micromecenazgos. Sí, claro, os artistas sempre pedindo cartos, pero bueno, a xente que queira e pode aportar de algún xeito, pois pode aportar. Vamos a abrir o crowdfunding para Virxinia, hai recompensas, o Patreon tamén hai recompensas, aínda non entendo moi ben como funciona, así que iremos aprendendo entre todas. E nada máis, na miña web tedes a tenda online para mercar os libros, e ide moito teatro a verme a min, pouco, porque estou pouco no teatro, pero ide a ver a todas as miñas compañeiras, ide ao Salón Teatro a ver Hamlet, e o resto de pezas, claro. Investir en cultura, mercade libros, ide aos concertos, mercade as camisetas dos músicos. Vémonos no próximo capítulo, non sei cando me apeteza. Chao!